remedios para tose ten como objetivo aliviar a tose, aumentando a eliminación do catarro no caso de tose con catarro, reducindo a frecuencia e a intensidade da tose no caso de tose seca ou reducindo os sintomas de alergia como no caso da tose alérgica. Além diso, ese remedios para tose ayudan a mellorar o desconforto, a irritación na garganta, o malestar ou a falta de ar. O tratamento para tose debe ser sempre indicado pelo médico que debe facer unha avaliación e recomendar o mellor remedio de acordo con o tipo de tose. No caso de crianzas, o pediatra debe tamén avaliar o tipo de tose que a crianza teme o seu estado de saúde xeral e receitar o remedio para tose de acordo con a idade e o peso da crianza. Remedios para tose seca. Os remedios para a tose seca deben ser indicados pelo médico, que debe avaliar a causa da tose, de forma a receitar o remedio máis adecuado para cada persoa. Ese remedios poden ser tomados na forma de xarope, gotas ou comprimidos, e poden ter ação no cerebro, de forma a controlar a frecuencia e intensidade da tose, o que ayuda tamén a aliviar outros sintomas asociados a tose como irritación na garganta e malestar. Alguns remedios para tose seca, alérgica e persistente ao levodropropicina, Antux, un antitusígeno encontrado na forma de solução M gotas de 30 mg ml, un xarope de 6 mg ml que ayuda a combater a tose seca e que causa irritación na garganta, e pode ser usado por adultos e crianzas con máis de 2 anos, sendo que a dose varía de acordo con a idade. Dropropicina, Vibral, Notus ou genérico, pode ser encontrado na forma de xarope 3 mg ml, xarope pediátrico de 1,5 mg ml, su solução M gotas de 30 mg ml, e pode ser indicado para adultos e crianzas acima de 2 anos. Dextrometorfano, Bisoltusino, genérico, encontrado na forma de xarope de 2 mg ml, indicado para adultos ou crianzas acima de 12 anos. Clobutinol más doxilamina, I2 Plus ou genérico, pode ser tomado na forma de xarope ou solução oral M gotas por adultos e crianzas acima de 2 anos, e a dose é indicada de acordo con a idade. Un Strobom remedio como ação antitusígena, e que pode ser usado cando a garganta tamén está inflamada, e o Benalete M pastillas, porque ayuda a aliviar este síntoma e trata da irritación da garganta. Remedios para tose alérgica. A tose alérgica é un tipo de tose seca e persistente que surge cuando a persoa ten contacto con alguna substancia que causa alergia, como poeira, mofo, pelos de gato, por exemplo, o que provoca liberación de histamina, unha substancia producida pelo corpo, que causa os sintomas de alergia como tose seca, nariz entupido, coceira na garganta, espirros, coceira nos ollos, aumento da produción de lágrima, e até vermellida ou coceira na pele. Confira os sintomas da tose alérgica. Os remedios para tose alérgica ayudan a controlar a tose seca e aliviar os sintomas alérgicos, e deben ser indicados pelo médico e poden ser encontrados na forma de xarope, solução M gotas drágeas ou comprimidos. Alguns remedios máis indicados para tose alérgica ao loratadina, claritin, loratamid ou neoloratadin, pode ser tomado na forma de xarope de 1 mg ml por crianzas maiores de 2 anos e adultos, comprimidos de 10 mg indicados somente para adultos e geralmente a dose é indicada de acordo con a idade para tomar unha vez ao día. Dexclorfeniramina, polaramine, Polarino, genérico, encontrado na forma de comprimido
líquido, drágea, solusa o gotas ou xarope, podendo ser utilizado por adultos ou crianzas conforme indica a médica, pois as doses varían como a idade e o peso. Clobutinol, genérico, pode ser tomado na forma de xarope por adultos e crianzas acima de 2 anos, e as doses varían de acordo como a idade, sendo geralmente indicado pelo médico o uso até 3 veces por día, e utilizando o copo o medida que vem na embalaxe. Clobutinol más doxilamina, I2 plus ou genérico, pode ser tomado por adultos e crianzas acima de 2 anos na forma de xarope, ou solusa oral e gotas, e a dose é indicada de acordo como a idade. Dextrometorzano, bisoltusino, genérico, encontrado na forma de xarope de 2 mg/ml, indicado para adultos ou crianzas acima de 12 anos. O tempo de tratamento como os remedios para tose alérgica e a dose indicada varían de persoa para persoa, sendo geralmente utilizados por un curto período de tempo até que os sintomas desaparezan. Além diso, para mellorar o tratamento e evitar novas crises de alergia, é importante evitar o contacto con a substancia que provoca a tose alérgica. Remedios para tose con catarro. Os remedios para tose como o catarro ten como objetivo aumentar a eliminación do catarro como os expectorantes ou deixar o catarro máis líquido para facilitar súa eliminación, como os remedios mucolíticos. Este remedios ayudan a reducir a obstrución das vías aéreas. Tose con catarro e sensación de falta de ar, que poden ser causadas por doenzas respiratorias como gripe, resfriado, asma ou bronquite, por exemplo. Alguns remedios para tose con catarro que poden ser indicados pelo médico son Ambroxol, mucosolvanol, genérico, ten efeito expectorante e pode ser encontrado na forma de xarope de 30 mg 5 ml para uso adulto ou xarope pediátrico de 15 mg 5 ml ou solusa oral de 7,5 mg/ml para crianzas a partir dos 2 anos. Guaifenesina, Dimetap, transpulminol, genérico, posúe asao expectorante e pode ser encontrado na forma de xarope adulto de 200 mg 15 ml ou xarope infantil de 100 mg 15 ml para crianzas acima de 2 anos. Acetilcisteína, fluimucilo, genérico, temasao mucolítica e pode ser encontrado na forma de comprimido efervescente de 200 mg ou 600 mg granulado 120 mg ou 20 mg ou xarope de 20 mg/ml, podendo ser indicado para uso adulto ou pediátrico para crianzas acima de 2 anos. Bromexina, bisolvono, genérico, posúe asao mucolítica e pode ser encontrado na forma de xarope adulto de 8 mg 5 ml, xarope pediátrico de 4 mg 5 ml ou solusao gotas de 2 mg/ml, podendo ser usado por adultos e crianzas a partir dos 2 anos. As doses dos remedios para tose con catarro varían de acordo con a idade e o peso e deben sempre ser indicados pelo médico. Remedios homeopáticos para tose. Os remedios homeopáticos poden ser usados para tratar a tose seca ou produtiva, promovendo o alivio da irritación da garganta, diminuição da viscosidade das secreções e facilitando a expectoración. Un exemplo de un remedio homeopático para a tose é o Estodal, xarope. Remedios naturais para a tose. Un bon remedio natural para a tose é a tamara, pois ayuda a fluidificar o catarro, suaviza a irritación dos bronquios e combate a fadiga e malestar. Outros remedios naturais que podem ayudar a aliviar a tose a aumentar a ingestao de líquidos, realizar inhalações de vapor de agua, chupar balas de menta ou de melo ou aproveitar os aromas das plantas medicinais como eucalipto, serelleira e hortela-pimenta, por exemplo. Veja como usar a aromaterapia no combate a tose. Asista ao vídeo a seguir con dicas de como preparar remedios naturais para tose.